No meu caso é máis doado porque non teño responsabilidades familiares, non teño fillos, co cal non teño esa responsabilidade ese tempo que o resto das miñas compañeiras que sí que teñen unha familia, uns fillos, sí que teñen que duplicarse moitísimo máis, porque ao mesmo tempo de que son políticas, traballadoras, tamén son nais, e tamén son esposas e tamén son fillas. Todo eso, aínda reproducimos moito o modelo patriarcal de cuidados, co cal sempre recae cando hai que o neno ou a nena se pon enfermo, é a muller a que ten que ir a polo neno, cando hai que leválo ao médico. Afortunadamente, cada día máis os homes están responsabilizándose dos seus fillos, porque ao fin e ao cabo o fillo é cuestión de dous, o fillo ou a filla. Como digo, no meu caso o teño moito máis sencillo. O non ter esa responsabilidade familiar, podo dedicarlle máis tempo ao tempo político, por decirlo de alguna maneira. Eso sí, sempre sacrificando a parte persoal, a parte de descanso, a parte social, e incluso na parte laboral moitas veces andas ás carreiras. Eu traballo a quendas e non é a primeira vez que salir do turno de noite e ter que comer rapidamente algo para ir ao pleno ás 9 da mañán. Eso, bueno, pues sí, costa un pouco, pero o interese que teño por colaborar na mellora da Arteixo meréceme a pena.